saída na carreira oficial. 20 voltas ao longo dun percorrido de uns 700 metros. Os participantes nesta carreira cos seus dorsais son os seguintes. Aí ven nas súas pantallas, son nas 80 centímetros cúbicos cadete, co dorsal 4 Cristóbal Serantes García, co 2 Mónica Castro García, co 10 Pablo Alfaro Barbosa, co 20 Víctor Figueroa García, co 8 Celso Míguez Pereira, co 44 Jorge Daniel Tombo González, co 33 Abel Seijo Martínez e co 87 Julio Meixueiro Millán. A carreira a priori pode estar, a cabeza pode estar compartida polos dorsais 1, 2, 3 e 5. Son os favoritos para esta proba dos 80 centímetros cúbicos. Na orden de grella de segue, os dorsais son o 2, o 4, o de Cristóbal Serantes García e o 2 de Mónica Castro, que nestes momentos xa encabeza a carreira nesta primeira volta que se acaba de completar. O 10 Pablo Alfaro Barbosa e o 8 Celso Míguez Pereira son posiblemente os que vayan a marcar o ritmo desta carreira. Velaí a Mónica Castro García, que xa colleu a cabeza nesta carreira dos 80 centímetros cúbicos. Unha posición que é moi importante neste circuito, porque as características do circuito urbano de Pontecesures non permiten facer moitos adiantamentos. Ten unhas retas bastante curtas e moitas curvas bastante pechadas, co que non se permite unhas velocidades sacarle todo o rendemento posible a estes motores. As rúas de Pontecesures totalmente cheas de público para presenciar esta primeiro karting Pontecesures, sétima proba puntuable para o campeonato galego da especialidade. O campeonato que nesta carreira dos 80 centímetros cúbicos está encabezado por Cristóbal Serantes na categoría dos 80. Segundo, Celso Míguez e terceiro, Pablo Alfaro. Son os tres pilotos xunto con Mónica que aínda poden manter aspiracións a facerse co título distintivo. Velaí dous pilotos, Mónica Castro García e Xulio Meixueiro, que marcan na cabeza, marcando o ritmo desta prova, os 80 centímetros. A clasificación despois das 6 probas disputadas do Campeonato Galego de Karting na categoría dos 80 centímetros cúbicos está encabezada por Cristóbal Serantes da escudería Mosteiro, de segundo con 369 puntos, de segunda vai Mónica Castro da Seijo Competición con 366, pero con unha proba puntual al menos, polo que desta proba pode haber un troco na cabeza da clasificación, se que Mónica mantén esa primeira posición na que ocupa agora mesmo. Vela aí a rapaza da estrada ao bordo do seu karting. A terceira posición na clasificación de cadetes de 80 centímetros cúbicos, no que vai gastado o campeonato galego, corresponde a Pablo Alfaro, do Aguas Cabreiroa, con 358 puntos. Prácticamente as beiras rúas de todo o circuito están cheas de público. Están a disfrutar coas evolucións destes xoves pilotos. Un deporte que está en auxe en Galicia debido a esta especialidade que se está a celebrar prácticamente polos concellos galegos. Iniciamos este circuito de Pontecesures con un percorrido de 700 metros, pero moi sinuoso, dase mellor para as mecánicas, non se lle pode sacar o rendemento, sen embargo a pericia dos pilotos é a única que pode sacar algo de beneficio. A habilidade de Mónica
Castro que xa lle permite dobrar algúns dos seus compañeiros na grella de saída. Velaí a rapaza da Estrada que xa ten sona en todo o país galego polas súas habilidades a bordo destes kartings dos 80 centímetros cúbicos. Van gastadas 8 voltas da primeira proba deste karting de Concello Pontecesures. Mónica Castro, verdadeira estrela desta categoría do karting galego. A rapaza da escudería que pertenece á escudería Seixo Competición, unha escudería de Caldas, ainda que a piloto é natural da Estrada. Unha excelente piloto con un amplo historial xa de victorias nesta categoría. Unha verdadeira amante da velocidade nestes coches pequenos, nestes coches de 80 centímetros cúbicos. Un deporte que ten realmente poucos practicantes ata agora, pero tamén un dos puntos negativos que ten na súa contra é o costo que de momento lle corresponde a manter un campeonato galego. Velaí o dorsal número 4, Cristóbal Serantes García da escudería Mosteiro. Precisamente no circuito permanente de Mosteiro disputarase a próxima fin de semana a 8ª proba puntuable para o campeonato galego. Cando quedan 9 voltas para rematar esta primeira carreira, vela aí de novo as evolucións de Mónica Castro no circuito de Pontecesures. Primeiro karting Concello de Pontecesures. O campeón decidirase nos 7 mellores. Si no campeonato se compón das 12 probas que se ven facendo hasta agora, será o mellor que teña mellores resultados en 7 delas, é dicir, na metade máis unha. Polo que, como dicíamos, nas 6 probas que ten puntuadas Cristóbal Serantes suma 369 puntos, mentres que Mónica Castro con solamente 5 resultados sumados na súa conta chega aos 366, é dicir, solamente 3 puntos de desventaxa, pero cunha proba sumada menos. A terceira posición de Pablo Alfaro da escudería Aguas de Cabreiro A, con 6 resultados sumados, chega aos 358 puntos. Con 318 e tamén en 6 probas, o cuarto posto para Vítor Figueroa do Aguas Cabreiro A. Novo paso de Mónica Castro pola liña de meta, co que chega a 6 voltas para o remate da carreira. Karting normalmente un deporte